unha situación que todos coñecemos, que xa se ten debatido longamente nesta Cámara en varias ocasións, que xa ten tido resolucións unánimes do conxunto da Cámara para plantexar o apoio da Cámara e do Executivo Galego aos mariñeiros, pero a sensación que teñen os mariñeiros afectados e aqueles que creemos na súa causa xusta e absolutamente necesaria de resolución, a sensación que temos é que dende o Executivo Galego e tamén do Estatal non se está a facer nada para solventar esta situación. Queremos recordar que o que se plantexa é a devolución de impostos injustamente cobrados a este colectivo, que en Galicia son máis de 8.000 persoas as afectadas, impostos injustamente cobrados porque non tiña ningún tipo de contraprestación e se vulnerou ese principio de non discriminación por razón de orixe ao respecto da non posibilidade de ter unha pensión en Noruega. Eso se demostra porque se lle exixía un requisito de residencia que non se lle exixía aos propios naturais do Estado noruego para acceder a esa prestación. Pero logo de todo ese proceso, donde o propio valedor do povo noruego deixa claro que parece que existen motivos para a demanda, donde dende o Ministerio de Relacións Exteriores noruega se plantexa unha escrito intermedio donde non negan taxativamente a realidade desta demanda, donde incluso os buzos de outras latitudes que traballaron nas plataformas petrolíferas noruegas teñen gañado perante os tribunais noruegos unha reclamación similar, todo isto, que evidentemente dá base suficiente para que exista unha posibilidade xurídica de gañar unha demanda, se traduce en que o Estado e a Xunta de Galicia non teñen feito nada para facilitar esta actuación. E tanto así que na última reunión que mantiveron os mariñeiros coa Secretaría do Estado para a Unión Europea, se les plantexou que en ningún caso o Estado iba a demandar a Noruega perante o Tribunal Europeo dos Dereitos Humanos. E que non o facían non porque non tiveran razón ou non houvese argumento xurídico, sino directamente porque non había decisión política adoptada, que era unha decisión política non demandar o goberno noruego. É dicir, un goberno noruego que está roubando os mariñeiros galegos e o Estado español decide manterse o marxe simplemente por defender outros intereses que non son os da súa ciudadanía, sino os de determinadas entidades comerciais e grandes corporacións que teñen intereses económicos en Noruega e viceversa. Por lo tanto, cando hai que antepoñer os dereitos e a situación dos mariñeiros, é dicir, de traballadores e traballadoras deste país, se deixan nun segundo plano perante intereses económicos de grandes multinacionais. É certo que existe un certo grado de compromiso de traballo do personal da Embaixada Española en Noruega, que teñen facilitado algún tipo de apoio para que estes traballadores foran eles que nos sacaran adiante a documentación que acredito que demandan, a reunións e o grande e alto grado de capacidade diplomática do goberno noruegués, pero dende Galicia seguimos lamentando que non se teña feito nada. E, por tanto, a nosa pregunta non é que o que opina Galicia sobre esta situación, non é que o que opina o goberno galego sobre a situación legal neste momento, senón que se plantexe de forma concreta que accións ten feito o goberno galego para facilitar esta demanda. Que situacións, que tipo de medida diplomática, que tipo de medida técnica ou legal ten feito o goberno galego para que estes traballadores teñan unha saída. Ou, por exemplo, se explique por que en ningún caso, ningún membro do Executivo galego se ten reunido con estes traballadores. Digo do Executivo me refiero presidente ou conselleiros de cada responsabilidade. Isto é unha realidade que demostra o grado ou... non se ría, é a realidade. Se vostede me podes mentir, me desminte. Se reuniu o señor Feijóo con eles, eu collo e digo, pois é verdade, me equivoquei. Pero iso non se deu, verdade? Que eu sepa, non se deu. E, por tanto, nos gustaría que se plantease que o que se vai a facer nesta situación cando se ten deixado o pairo a estes traballadores. A día de hoxe, estes traballadores van a asumir con cartos propios, falamos de pensionistas que en moitos casos teñen unhas pensións certamente escasas, unha demanda perante o goberno noruego. E vayan a ser eles cos seus recursos que levan adiante esta demanda. E parece ser que o único que vai a facer o Estado é que se consiguen pasar despois de o primeira instancia perante os tribunais noruegos a Estrasburgo, que ali se sumará o Estado á demanda colectiva plantexada por estes traballadores. Iso para nos é unha indecencia en términos de falta de defensa dos nosos cidadáns, dos nosos traballadores, ante unha situación de injusticia tremendamente importante. E, sobre todo, dun executivo que está liderado por un goberno que é dos que dicen que aquelos de que cando se vai a traballar fora hai que ir con papéis.
E resulta que en este caso foi o goberno noruegués quen veu a España, quen veu a Galicia, a pedir traballadores para facerles aqueles traballos na mariña mercante norueguesa. E incluso neste caso, o goberno do Estado mira cara a outro lado e desatende unha demanda absoluta.